relativa aos mosteiros atopase nos arquivos do arcebispado. Sabe máis exactamente que está a buscar? O mosteiro abandonouse durante o século XIX coa desamortización, pero xa estaba en decadencia desde había case un século por causa dun incendio. En 1923 declararon un monumento nacional. Canto teríamos gañado se non nos deixásemos podrecer? Unha construcción de finais do século XII e principios do XIII. Atopei uns documentos nos que se identifican os 9 bispos. Genial! Ansurio e Vimarasio de Ourense, Gonzalo Osorio e Froalengo de Coimbra, Afonso de Astorga e Ourense e Pedro do que se descoñece a diócese. Non viñan morrer, viñan curar. Fíxese nisto. Atopei un acta notarial pola que se inicia a canonización dos 9 bispos. Como que canonización? Declararon os santos. A primeira mención ao mosteiro data de 1220 da man de Afonso IX. As curacións. Exacto. Data do ano 1594. O mestre que facía o retablo recupera de forma íntegra a visión. Existían varios tipos de rituais de curación. Algúns podían consistir en pousar os obxectos nos lugares con síntomas de enfermidades, lavar os enfermos ou mesmo darlles a beber auga que fora bendecida polos anéis. Infusión de anéis.